tarde a todos. Los que vienes de fuera, sed de bienvenidos a Pontevedra, que os recibe con los brazos abiertos. Y los de aquí ya sabéis lo que toque. Algunos de vos estaréis mirando que somos demasiados, con cierto temor, con razón. No se pudo resolver de otra manera porque el comité de campaña quería que fuese un acto de campaña electoral de En Marea. Trátase de conseguir la reelección de las nuestras parlamentarias, de Vanessa, de Pan y de Alexandra, que hoy no puede estar aquí, y también de conseguir la elección de Josué. Pero también se trata. Pero también se trata de hacer una reivindicación del trabajo que las candidaturas de confluencia municipal hicieron a lo largo de este año. A ninguém se le ocurre discutir ahora que todo empieza en las plazas. O camino de las plazas o que ten é que eleva directamente o concello. Sucedió en 1931 que aporta o tempo da esperanza se abriu nas eleccións municipais e acaba de ocorrer o ano 2015 coa entrada nos concellos o grande en Madrid de Manuela Carmena, en Barcelona de Ada Colau, na Coruña de Xulio Ferreiro, en Santiago de Martiño Noriega e en Ferrol de Jorge Suárez. En algúns outros concellos quedou noso traballo a medio facer. O caso de Ledicia en Ourense e de nós mesmos aquí en Pontevedra, que non lle quepa a ninguén dúbida de que o seu tempo e cando toque ese traballo o completaremos tamén. E tamén quedou a medio facer o traballo de gañar o goberno para o cambio en Madrid. Farase agora, estámolo facendo agora neste tempo de desempate. Para ese desempate hai un equipo que é o equipo B, o equipo en B de Bárcenas, que é o equipo da Gürtel, o equipo da Púnica, o equipo dos múltiples casos de corrupción, e o equipo que leva anos xogando dopado porque saquea as arcas públicas e con eses cartos, como sospeitan con razón en moitos xulgados, se están financiando partidos e se están financiando campañas electorais. Por desgracia para eles, o desempate non se vai xogar no seu campo, que non é o campo das alcachofas do outro día, tampouco é Panamá, nin tampouco é Alcalameco. Ese partido vai se xogar na República Independente das nosas casas e tamén das nosas prazas. O desempate fronte a ese equipo B conta con un equipo que, ainda que tamén podería chamarse con razón La Roja, non é unha selección nacional, é unha selección plurinacional. Nesa selección plurinacional xogan Pablo Iglesias, Alberto Garzón, Carolina Vescanza, Yolanda Díaz, Xavier Domènech ou Íñigo Errejón. Se vos fixades ben, todos teñen nomes de ministro. E se vos fixades un pouco mellor, un deles ten nome de presidente de goberno. Apoiade co vosso voto, apoiade co vosso voto a candidatura que vai cambiar as cousas en España, porque a xente probou o bo e xa non vai querer pasar por menos, non vai querer pasar con menos. É o caso de Ada en Barcelona, o caso de Manuela en Madrid ou o caso de Xulio na Coruña. Dicía nun verso Lope de Vega: esto es amor, quien lo probó lo sabe. A xente probou ao longo deste ano o que era un goberno para as maiorías e a xente non vai pasar por menos. Hai un clamor da necesidade de cambio, ese clamor foi escoitado, ese clamor tivo
xa éxito nas eleccións do 20 de decembro e vai refrendar ese éxito na segunda volta desas eleccións. Votade pola candidatura das Mareas, que é a das prazas do 15M, onde naceu todo isto, a das Mareas Cidadáns, que chegaron ás alcaldías da cidade, que entraron con forza naquelas cidades onde non se puido de momento conseguir ese obxectivo, e a candidatura que se irmanda con Barcelona en Común, que se irmanda con ahora Madrid, que se irmanda coa Marea Atlántica, e que gracias a Marea Atlántica, que é o referente de todas as candidaturas de confluencia aquí e con Xulia a cabeza, pois nos fai ver as cousas non só como no pasado, con envexa dos demais polos logros que conseguían os demais noutros territorios do Estado, senón tamén como protagonistas necesarios para ese cambio plurinacional que ten que darse en toda España. Por primeira vez, os progresistas non temos que mirar con envexa o que sucede fora, senón que somos protagonistas do que nós mesmos queremos facer desde o cambio. Son gobernos que ofrecen respostas ante as novas formas de pobreza. E o caso esta mesma semana de Marea Atlántica e Compostela Aberta aprobando nos seus concellos a renda social. Os concellos que gobernan para a maioría deben pensar fundamentalmente na maioría, e a maioría somos os de abaixo, somos os que temos necesidades por cubrir e somos os que temos que dar respostas a esas necesidades. Desde os concellos demostramos que se pode abrir un tempo novo para a política, e ese tempo novo é o que vai levar Pablo Iglesias e o resto de compañeiros das candidaturas, das confluencias nacionais e da confluencia de Podemos e de Esquerda Unida no resto do Estado, vai levar a Pablo Iglesias a presidencia do goberno. Sentaremos de paso as bases para o cambio necesario tamén en Galicia. Dicía Leonard Cohen que é un clásico dos da nosa xeración: primeiro conquistaremos Manhattan, despois conquistaremos Berlín. Primeiro conquistaremos o Palacio da Moncloa e despois conquistaremos tamén a residencia de Montepío en Santiago, rescatándoas para todos. Rescatándoas para todos. Votade polo goberno da rexeneración democrática e da maioría social. Votade contra o austericidio e contra as políticas dos corruptos. Votade contra a casta, contra a caspa, contra a vileza moral, contra a indecencia. Votade pola marea da decencia. Simplemente por eso, pola marea da decencia que hai que levar as institucións. E votade, digo aquí en Pontevedra, por a nosa deputada de Marea Pontevedra, PAN, votade pola nosa senadora de Marea Pontevedra, Vanessa, votade por levar ao Congreso un terceiro compañeiro, Josué, e votade tamén por Alexandra, que hoxe non pode estar aquí, que cabeza a lista e que fixo un traballo moi importante como voceira do grupo de Marea no grupo parlamentario de Podemos. Unidos Podemos, hai Marea, hai Marea. Deixo a palabra a Vanessa, a nosa senadora.